Bueno, pues entramos con esto a sesión ordinaria pleno da corporación de ontes do mes de marzo. Primeiro punto da orden do día, aprobación da ata da sesión anterior. Non sei se hai alguna cuestión que queiran en sí. Eu hai un pequeno detalle de insignificante, pero nas mocións dos eólicos falei de eólicos de 200 metros de altura e aparece 900 metros de altura. E se é demais, temos que papar uns de 900 metros, sale dos... Sí, como si nada máis. Como si non aprovecho. Se pode, porque si. Sí. Bueno, pues, entón procedemos a votala con esa pequena corrección. Votos a favor. Aprobase por unanimidade. O seguinte punto é o expediente 199/2021, que é un expediente de modificación de crédito na modalidade de suplemento de crédito para a rehabilitación do estaleiro tradicional cipriano e a adecuación e acondicionamento da contorna. Ben, básicamente, o que estamos facendo ou propoñendo neste punto é bueno, crear o crédito necesario para poder cofinanciar dous proxectos que teñen financiamento a súa vez do GALP, do Grupo de Acción Local Pesqueira, do Fondo Europeo da Pesca, e que están destinados por unha banda, o primeiro proxecto, son proxectos, en calquer caso, relacionados que dan lugar a unha actuación de conxunto integral. Por unha banda, a rehabilitación do esteleiro de Broña, que todos conocen, o esteleiro de Cipriano, e, pola outra, a adecuación, unha actuación na contorna, bueno, pues, para detentar todo o que ten que ver coa, bueno, pues, coa ramblas, cos muros de pedra e coas casetas, con unha caseta, por lo menos, que se vai expor nesa zona para detentar o que é a contorna. Vale? Entón, estamos falando dun suplemento de crédito por un valor total de 244.450,89 €, dos cales de 208.675 van destinados ao proxecto de rehabilitación de esteleiro e nesta anualidade 35.775 van destinados a outra actuación que é a adecuación da contorna. Bueno, nos entendemos que é un proxecto, como digo, integral moi, moi importante para o Concello de Outes, para un valor o que, sen dúbida, é un recurso único no que podemos presumir no Concello de Outes, que é a carpintería de Ribeira, tanto do punto de vista patrimonial como do punto de vista cultural, e por iso pensamos que moi importante, pois, levarlo a cabo, non? E pouco máis. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moitas gracias. Pois, o noso grupo sempre se preocupou por poñer en valor un ben cultural tan tradicional do noso concello como é a carpintería de Ribeira. Por iso, no anterior mandato, adquireuse o vello asteleiro de Cipriano para que se convirtira no eixo central en un punto de referencia de calquer iniciativa tomada ao respecto. Ademais, fixose un proxecto de rehabilitación deste asteleiro e tramitouse unha axuda do GAL para que este asteleiro fose rehabilitado, incluindo tamén o orzamento municipal, os créditos necesarios para cubrir as achegas que debería facer o concello. O importe da axuda, que sempre se barallou mentras se fixeron os trámites de solicitude, era de 200.000 € a axuda máxima que se pode obter neste caso. Según nos informaron, deronse circunstancias que levaron a que finalmente esta axuda se vira mermada a chegar a 103.000 €. Ante esta adversa situación, nos preguntámonos que foi o que fixeron vostedes para revertila e conseguir por ese ou por outros medios o financiamento previsto para afrontar a actuación dun xeito menos oneroso para o concello. E xa nos imos a contestar nós, porque se algo fixeron, o caso é que non obtiveron ningún éxito. Mais ben diríase
que o que de verdade fixeron foi conformarse coa situación, porque igual despareceu que non pagaba a pena buscar financiación fora do concello, porque como cartos hai, de momento, van ao país son vostedes e xa está. Noutro orden de cousas, vistos os seus antecedentes de lentitude na tramitación de asuntos municipais, preocúpanos que o prazo desde marte do que sería a primeira actuación, a convocatoria do 19, cesa en outubro deste ano, e que a realidade é que ainda non está adxudicada a obra de rehabilitación, polo que podemos saber. Gostaríamos saber que é o que teñen pensado facer, se pedir unha desas prórrogas aos que son tan aficionados. Xa para finalizar, xa que na comisión informativa non foi quen de poder decírnolo, supoño que hoxe poderá contestar a pregunta que fixemos naquele momento sobre cal é o motivo que, sendo a axuda concedida na convocatoria do ano 19 de 103.373,58 €, a única xeración de crédito ao respecto que podemos ver nos libros e decretos xesa a feita o pasado día 11 de marzo por valor de 77.501,58 €. E, por certo, quixeramos pedirlle que, na medida do posible, acuda algo máis informado ás as comisións informativas sobre os asuntos a tratar nelas para que poida darlle resposta ás dúbidas que nos xurdan dende a oposición. Nada máis e moitas grazas. Pois ben, moitas grazas. Ten a palabra o portavoz BNG. Ben, dende BNG entendemos que sempre somos unha organización que poñemos en valor o patrimonio histórico tanto do noso concello, Outes, como do noso país. E entendemos que a Carpintería de Ribeira é un ben histórico do noso concello de importantísimo valor a nivel tanto nacional como estatal. Entendendo isto, parece-nos un bo proxecto que se leva adiante un museo da Carpintería de Ribeira, que se recupere un estaleiro para a posta en valor de toda a veciñanza e de toda a xente que quere visitar o noso concello, mas entendemos que quizáis os custos son algo máis elevados do que nos gustaría, tendo en conta, sobre todo, que se perdeu unha aportación externa ao concello de 100.000 €, entendámoslo ben, 100.000 € para o concello de Outes é unha cousa, 100.000 € para a Xunta é unha cousa ben distinta. Tendo en conta isto, bueno, pois deixa bastante que desear as xestións que fixo o goberno local e que deron lugar a esa pérdida. E, aparte, bueno, pois tamén reforzar o que dixo a compañera Beatriz, que moitas veces chegamos á Comisión de Contas, presentamos as nosas preguntas, presentamos as nosas dúbidas e as respostas son francamente insuficientes. Moi ben. Ten a palabra o portavoz do Grupo Socialista. Memoria da Alcaldía. Ante a existencia de gastos para os que o crédito consignado no vixente orzamento da corporación é insuficiente e non ampliable, faise precisa modificación de crédito. Ben, digo eu, se xa sabían vostedes que iba a haber gastos nunha programación xa tratada con anterioridade, non entendemos moi ben por que non contemplaron ditos gastos nos seus orzamentos. Pero dito isto, creo que todos estaremos de acordo en que a Carpintería de Ribeira foi, no noso concello, unha forma de vida levada a cabo por moitos dos nosos veciños. Calquera cousa que sexa poñer en valor o noso, levou para todos e para o noso concello. Sin embargo, nestes intres, coas dificultades, e como se di no noso país, coa que está caendo, pensamos que un suplemento de crédito de 244.000 € é máis que considerado. Tamén entendemos que se trata de operacións que veñen xa de anos anteriores e que están comprometidas con outras administracións. E por isto, polo que o Partido Socialista vai se manter un pouco a marxe, vamos a abstenernos das votacións. Moi ben, e simplemente matizar e tratar de aclarar un par de puntos que surdiron nas súas intervencións. Bueno, fundamentalmente, efectivamente,
O proxecto de rehabilitación inicialmente tiña unha axuda prevista de 200.000 euros. De 200.000 euros, que ao final foi reducida a 103.000, como aquí se apuntou. Pero a razón hai que deixarla ben clara, non? Hai que deixarla ben clara. A razón é que vostedes, sendo o Partido Popular, non presentaron ben as cousas. Esa é a razón fundamental. A convocatoria dicía con toda claridade que no momento de presentación de solicitude tiña que existir plena disponibilidade dos terrenos sobre os cales se vai facer actuación. Cando esa proposta provisional de 200.000 pasa definitiva e na Xunta de Galicia comproba que non existe plena disponibilidade posto que non tiñamos a concesión de costas aínda, pois os dali pasamos a 100.000, porque a parte correspondente a ese proxecto que está fora da zona de costas. Esa é a razón fundamental. Non é outra. Claro, a nós tampouco nos gustou, non nos... E pode estar segura que fixemos todo o posible para que non fora así. Pero non houbo outra alternativa. Por certo, a razón fundamental por a que non se deron nos últimos meses pasos para licitar este proxecto foi justamente a concesión de costas. Porque a concesión de costas e vostedes presentaron este proxecto en marzo de 2019, non chegou hasta o cuarto trimestre, se non recordo mal ahora, de 2020, do ano pasado. Cuarto ou terceiro. E tamén foi unha loita importante, moi importante, conseguir esa concesión que finalmente, por sorte, chegou e que nos vai permitir licitar a obra, porque se non tiñamos a concesión, non podíamos nin sequer iniciar o proceso de licitación. Igual que agora non podemos adxudicala hasta que teñamos o crédito disponible. Esa é a razón, bueno, está, eu creo que é importante clarificarlo, por un lado. Sobre o que apunta, fixemos deberes. Fixemos deberes, ainda que esta semana, por un motivo diverso, non podemos a interventora. E nos créditos iniciais que usted apunta de 45.000 euros, bueno, que están nesta propia tabla, non sei se temos de lei, eses 45.000 euros a incluía unha parte da subvención, que era a que teóricamente iría na anualidade de 2020, que se pasa a 2021. Entón, os 45.000 euros que vostede ve aí non son todos de fondos propios. Aí hai unha parte que é algo máis de 9.900 euros e que sumado á modificación actual suma, pois, estes 373 euros, perdón, que son os que aporta a Xunta de Galicia. Non sei que se con eso non máis ou menos clarificado, pero esa era a dúbida que daba outro día no ar. Temos de algo máis con unha? Sí, o único que xeramos decir é que a razón de que presentáramos a documentación dese xeito foi que sempre se nos fixo chegar que era suficiente o compromiso de concesión por parte de costas do Estado, non que fora feito xa recentemente, senón que o compromiso era máis que suficiente para poder facer a petición. En canto a que non lle chegou hasta o terceiro trimestre de 2020 esa concesión que non puderon licitar, eu, senón me equivoco, corríxame se é así, a licitación non a fixeron no cuarto trimestre, nin no terceiro trimestre, senón no primeiro trimestre de 2021. Entón, pois, aí quedou aí un tempo morto que puderon utilizar en sacar a licitación. Bueno. Nada máis. Non sei se ten algo máis que queria manejar con o Partido Socialista. Bueno, vamos a proceder entón a votar este punto. Votos a favor desta modificación de crédito. Votos en contra. Abstencións. Moi ben. Pois, apróbase con votos a favor do Grupo de Goberno do BNG e coa abstención do Grupo do Partido Popular e do Partido Socialista. Ben. O seguinte punto tamén é outro punto de modificación de crédito. Neste caso, na modalidade de crédito extraordinario. Bueno, basicamente, trátase de volver a
crear, por así decir, crédito y a dispor de crédito en base a remanentes de una serie, para una serie de proxectos que xa están, en feito, están executándose, que xa foron dotados de crédito no seu momento. Que sucede? Sucede que, ao ser créditos ou partidas orzamentarias non afectadas, isto é, non teñen financiamento de outras administracións, a lei que aplica neste tipo de procedimentos só permite prorrogar ese crédito durante un exercicio. Como estes proxectos foron financiados, se lembran vostedes, o superávit de 2018, foron aprobados en novembro de 2019, claro, nos prorrogámonos a no 2020 unha vez. E agora, que o lógico, bueno, o que poderíamos facer, como fixemos no pasado, sería incorporarnos de novo no exercicio de 2021, ou pasar xa un exercicio, non podemos facer directamente, temos que traelos de novo ao pleno. Son proxectos, na maioria dos casos, xa executándose, adxudicados e algún rematado, pero que se certificou ainda neste exercicio de 2021. E suma un total de 488.097,51. Ten a palabra a portavoz do Grupo. Moitas gracias. Non se tamén nada máis, eu creo que esos créditos foron aprobados en octubre, non en novembro, o ano 2019. É posible, sí. É certo. Un pleno extraordinario, en un pleno ordinario, o día 31/10/2019. Ben, dito isto, non referente a este procedimento, no tocante á súa parte administrativa, non temos nada que decir, porque entendemos que é a fórmula de regular no presente orzamento determinados créditos de anos anteriores que por diversas circunstancias non foron executados. Do que sí temos algo que decir e que queremos facer notar é precisamente sobre esas circunstancias que motivaron que no día de hoxe teñamos que debatir esta modificación de crédito, porque non podemos esquecer que o estamos facendo gracias á lentitude extrema do Goberno Municipal en tramitar asuntos do Concello. Lentitude que, de non estar suspensas as regras fiscais neste ano 2021, afectarían, de seguro, a consecución do objetivo de estabilidade por computar na regla de gasto. Pois estes 488.097,51 € son froito da aplicación do superávit obtido da xestión económica feita no ano 2018. Cando no ano 2019 o actual goberno encontrouse que estes cargos estaban prácticamente xa disponibles, propuxolle ao pleno gastados unha serie de actuacións que foron aprobadas. Pois ben, rematou o ano 19, rematou o ano 20, pasaron 3 meses do 21, e casi 2 anos despois de ser aprobadas, a maioría inmensa destas actuacións non están rematadas e teñen que traer a pleno esta modificación de crédito para poder pagarlas. A nós parecenos que os veciños de Outes merecen, cando menos, un chistiño máis de agilidade e de eficacia do seu goberno, e non que, pola súa inacción, teñan que esperar máis de 2 anos a que se fagan unhas obras superanunciadas e superpublicitadas para poder disfrutar delas. Os veciños o que queren son feitos, non anuncios, foto e publicidade. Digo isto porque, desgraciadamente, esta lentitude non solamente se dá neste expediente, tamén estamos esperando que rematen as obras do POS-19 e esperamos tamén a que liciten as obras do POS-2020, que foron aprobadas nun pleno do ano de dicembro do ano 2019. Pasou un ano, pasaron 3 meses e as cousas están así. Por lo demás, non temos nada máis que decir. Gracias. Ten a palabra o Olivera. Bueno, aquí hai pouco hai que dicir, pois estas obras xa se debatiron no seu momento, xa se aprobaron no seu momento, e a verdade é que este pleno comeza a repetirse un pouquinho, non? Parece o día da marmota, parece que aquí pois pasan as mesmas cousas varias veces, e, bueno, iso non é máis que outra cosa máis que o reflexo dunha actitude, bueno, un pouco apachorrada, non, do goberno local na hora de tramitar as cuestións,
vese que non teñen moito interese en que as cousas hayan no seu debido tempo, e mostra disso é que teñamos que aprobar hoxe esta prorrogación, esta modificación de crédito, para darlle cabida a obras que xa estaban aprobadas. Non temos moito máis que dicir, máis que poñen estas pilas, deixen de facer tanta propaganda e actúen. Fagan o que se comprometeron a facer e deixen de marear a Perú. Moi ben. Ten a palabra agora o portavoz do Grupo Socialista. Eu quero expoñer públicamente o que se cedeu a mí con respecto a esta solicitude de crédito extraordinario. As obras que vostede inclui para este crédito extraordinario foron aprobadas neste pleno e normal que o puse a final do 2019 e asignadas con gastos cargados ao superávit do ano 2019. O que me chocou, supoño que como a calquera persona de a pé é que se xa tiña vostede os cartos para estas obras o superávit do ano 2018, porque agora me pide vostede un crédito extraordinario no ano 2021 para estas mesmas obras. Pois ben, habida conta desta dúbida e asesorándome con persoas conhecedoras destes temas, cheguei ao entendemento de que, como vostedes non executaron as obras no ano 2020, era o que tiñan que haber feito pola incorporación dos remanentes de crédito nese ano, atopámonos que ano e medio despois de ser aprobado por este pleno, a conta desta dúbida e asesorándome, repito, con persoas conhecedoras destes temas, cheguei ao entendimento de que, como vostedes non executaron as obras no ano 2020, que era o que tiñan que haber feito pola incorporación dos remanentes de crédito nese ano, atopámonos que vostedes non foron quen de facer ben o seu trabalho. E por iso temos que un ano e medio despois de ser aprobado por este pleno, temos que volver a aprobar un novo crédito extraordinario para as mesmas obras. Non vai a ser o Partido Socialista de Ontes quen denegue este crédito, pero en vista das súas escasas habilidades para o seu trabalho, só nos queda mostrar o noso descontento e imos as pernos na votación. Bueno, estas gracias. Bueno, vamos a asumir a parte que nos toca a alícuota. Efectivamente, a nos gustaríanos que a presentación fora moito máis rápida. Gustaríanos, e así, vamos a dicir que non... gustaríanos que estas obras estiveran rematadas. Bueno, atopámonos que o volumen de traballo, o volumen de procedimento, o traballo, a carga burocrática que implica licitar este tipo de obras é enorme. E claro, cando se licita moito, como é o caso do noso goberno, e volvo a traer aquí algo que xa dixen a colación no pleno pasado, no anterior, no primeiro semestre de 2020 fomos o 15º Concello de Galicia que máis licitou en términos en volumen de cartos, o 15º de 300 xa, bueno, pois claro, iso vai que a carga se xa pois moi importante. Con todo, tamén teño que dicir que hai algunhas obras que se non están feitas é por razóns alleas a nosa vontade. Se non están, por exemplo, a sinalización do tráfico do concello, pois resulta que se presentaron tres empresas, foi adxudicada unha, a primeira, non presentou a documentación que tinha que presentar, tuvemos que pasar a segunda, evidentemente, tamén se solicita a documentación, non a presentou como a tiña que presentar, e tuvemos que pasar a terceira, por fin, parece ser que ese proxecto era adiante. E, pois, houve unha obra que resulta que non xa tiñamos adxudicada,
é que, por mor de distintas circunstancias, entre elas, que ustedes trouxeron unha moción ao pleno, que é a obra do apartadoiro de Santo Caravan xa son xa, algo que podría xa estar feito, pois agora, pois ainda non se iniciou, pero agardamos iniciar próximo ano. Entón, bueno, pois efectivamente, non? Eu creo que, dende logo, non gustaríamos que este proceso fora moito máis rápido, pero, bueno, pois, en fin, os nosos traballadores que, dende logo, dedican moitas horas, moito traballo a este procedimento, bueno, pois, son os que son. Non temos unha plantilla de 200 persoas para traballar nestas cuestións, e, bueno, con todo, eu penso que próximamente estarán todas as obras rematadas e para o seu disfrute por parte dos vecinos. Non sei se ten algo máis que comentar. O que era? Únicamente apuntar, xa que mencionou o que parece ser un maldito apartadoiro de autocaravana no primeiro momento, únicamente dicir que é moi fácil botar a mão fora e dicir que foi oposición, que presentou unha moción, realmente foi aquí un único problema que houve que vostede non acordou no seu debido momento onde debía de ser apartadoiro, onde debían de ir os baños. Non fomos bastante claros no primeiro momento e o que sempre deu venerar é que hai que falar con a vicinanza, é que hai que ter un contacto directo con a vicinanza porque é o máis importante do concello. E ese é o único problema. O problema non foi a oposición, o problema é que non houve unha planificación aceitada neste caso que encontro. Sí, un pequeno comentario que le fala vostede de carga burocrática, porque somos o 15º concello de licitación de obras. Sabe por que iso? Gracias á oposición deste goberno. Porque gracias á oposición aprobamos todas esas obras para que o concello vaya a cancelar. Entón, a carga burocrática soname a min a excusa. E digo yo por qué. Porque desde xuño, digo yo en castelán, en junio, para que non asa, desde junio do ano 2020, este representante está esperando un informe solicitado ao concello por parte dos servicios de municipales e ainda non lle chegou a día de hoxe. Entonces, 9 meses despois de solicitado, non sei se é moita a carga burocrática ou se é moita a ineptitude de quen goberna os empleados deste concello. Bueno, vamos a considerar. Votos a favor desta proposta de modificación de crédito. Votos en contra, abstencións. Aprobase con votos a favor do Goberno, do Partido Popular, BNG e coa abstención do Partido Socialista. Ben, seguinte punto, procedentes eléctricos son as mocións, temos 4 presentadas, se parece ben, comentamos con o Partido Popular. Carlos. Empezamos coa moción para a petición da aplicación inmediata das bonificacións na autopista AP9. A autopista autoestrada AP9 é unha infraestructura básica e vital para a dinamización económica e social da nosa comunidade autónoma. É un eixe vertebrador que percorre a xeografía galega de norte a sur, na súa franxa atlántica, na que se concentra alrededor do 60% da poboación e que conecta 5 das grandes cidades galegas, Ferrol, A Coruña, Santiago, Pontevedra e Vigo.
O Goberno de España anunciou a finais do ano pasado, coincidindo coa presentación dos orzamentos xerais do Estado do ano 2021, unha serie de actuacións sobre as peaxes que nos están a aplicar nesta autoestrada, como a bonificación das tarifas e a invalidación das subas extraordinarias anuais. Pero, a pesar dos anuncios e promesas feitas, o Goberno de España non só non cumpriu ningún dos seus compromisos, senón que permitiu á empresa concesionaria aumentar as tarifas, desoindo o ditame do Consello Consultivo de Galicia, que considera este incremento extraordinario nulo de pleno dereito. Esta suba que se está a aplicar desde o pasado 1 de xaneiro ven sumarse ás realizadas en anualidades anteriores, en virtud dos incrementos extraordinarios que aprobou o Goberno Central a través de dos reais decretos en 2011-2018, e coas que se compensa a empresa concesionaria polas obras de ampliación realizadas nesta autoestrada. Así, no ano 18, incrementáronse as tasas nun 2,15%, no 19 nun 3,5%, no 20 nun 2,69%, e neste 21 casi un 1%, algo que, como é lógico, está a producir un gran impacto sobre a cidadanía e as empresas de Galicia. As tarifas que seguirán aumentando progresivamente no futuro en virtude desas subas extraordinarias autorizadas polo Goberno. Esta suba de peaxes, das peaxes redunda no agravio comparativo do que vimos sendo obxecto os galegos con respecto ao resto das autoestradas de competencia da Administración Central, posto que a tendencia a eliminar ou rebaixar as peaxes todo o contrario do que se está a aplicar en Galicia, ata tal punto que a P9 foi o pasado 1 de xaneiro a autoestrada estatal que máis subeu as súas peaxes e se converteu nunha das máis caras de España. Ademais, as deficiencias detectadas na autoestrada, que ponen en dúbida a seguridade e a calidade do servicio, continúan sin liberarse tamén as peaxes prometidas desde o ano 2018. Non podemos esquecer tampouco que a P9 é unha infraestructura incompleta na que se acumulan retrasos importantes de obras pendentes como a ampliación da avenida de Alfonso Molina na Coruña, o vial 18, ou o remate das salidas de Ferrol, o enlace oriental de Santiago, a remodelación no nó de Monteiros ou Pontevedra ou a integración urbana en Vigo. Xunto con todo isto, o Goberno de España desoía os chamamentos da Xunta a convocar a Comisión Conxunta sobre a AP9 para abordar as bonificacións e tamén para avanzar nas negociacións sobre a transferencia a Galicia da titularidade da autoestrada. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular somete a aprobación deste pleno os seguintes acordos. Primeiro, instar o Goberno de España a o establecemento inmediato dun sistema de bonificacións de peaxes na AP9 que rebaixe o custo da autoestrada e o seu impacto nos petos das familias e na competitividade das empresas do noso territorio. A deixar sen efecto as subas extraordinarias previstas para financiar as obras de ampliación da autoestrada e a convocar a Comisión Conxunta da AP9 para abordar coa Xunta o modelo de bonificacións e para avanzar na transferencia a Galicia da titularidade da autoestrada con todos os recursos necesarios para cometer as obras pendentes e para a súa asentada xestión. E segundo, darlle traslado do presente acordo ao Goberno do Estado. Nada máis e moitas gracias. Ben, ten a palabra o BNG, o Grupo do BNG. Bueno, pois o Grupo do BNG non temos nada mellor que darte a nora boa aos populares porque descubriran a AP9, ahora. A AP9 é unha das estradas, autoestradas vertebradoras do noso territorio, efectivamente, pero non naceu antonte. É unha das concesións máis antigas. Ainda así, a prórroga da que vostedes falan, desa concesión hasta 2048, foi feita polo goberno do PP, estatal. Ainda así, damos os parabéns. Parabéns de que aparezcan vostedes ahora con unha serie de propostas, propostas que, como ben é coñecido por todos ustedes, son, foron elevadas a un acordo de goberno, de investidura, do goberno estatal, polo grupo polo Bloque Nacionalista Galego. A AP9 en galega
debería estar libre de peaxes xa fai moito tempo. Está máis que amortizada, ten 40 anos de construcción. O Estado, ainda así, decideu, como ben digo vostede, subirle as peaxes. Sin embargo, rescatamos autoestradas a nivel estatal, como as radiais madrileñas, pero, sin embargo, fomos asumimos os galegos e as galegas outras a nivel no noso territorio, como a Ponte de Rande, a ampliación da Ponte de Rande, que foi ampliada a cargo dos usuarios. Tamén é curioso que en todo o Estado haxa só tres autoestradas con unha concesión de larga duración e que dúas delas justamente estén en Galicia. Unha delas, a dita AP9, e outra a AP53, que vai de Santiago a Dozón. E por último, queremos rematar dicindo que alegrámonos que se sumen a que, ponte, que por fin se poña límite a esta estafa legalizada, que efectivamente resta competencia ás nosas empresas e ao desenvolvemento social e económico do noso país, pero tamén recordarle que este pasado 14 de marzo houve unha concentración en Santiago de Compostela convocada polo Bloque Nacionalista Galego na que exixíamos ao Estado que cumprira con un acordo e que, desgraciadamente, ali non vimos a ninguén do Grupo Popular para apoiarnos, para apoiar, en definitiva, a todos os galegos e as galegas. Nada máis. Moitas gracias. Moi ben. Ten a palabra a todo o grupo que se quera. Señores do Partido Popular, non sei se moralmente ou éticamente están vostedes en direito de propoñer esta moción. Sei que legalmente sí, teñen ese direito. Entón, vou a pasar a miña exposición. O Partido Socialista non sei se gustará ou non a súa petición. A min gusta. Pareceme moi ben a súa proposta de rebaixar as peaxes canto antes. Pero non se olviden vostedes que vostedes, e malo Bloque Nacionalista Galego neste caso, votaron en contra de 63 millóns de euros do Estado previstos no orzamento para a autopista AP9. Para estas bonificacións que vostedes piden. Pídenles un pouco de coherencia. Te vou dar algúns datos por si vostedes non os tiñan claros. A situación actual da autoestrada remontase á privatización, primeiro, e a ampliación da concesión máis tarde, levada esta a cabo por un tal José María Arce, ese é un dos nosos farmacéuticos. Creo que era Aznar. E máis, tiñamos nese momento un conselleiro de obras públicas chamado Feijó. Gracias a estes dous persoaxes, vostedes ampliaron a concesión da autoestrada ata agosto do 2048. Outro dato que llegou a dar é que a proposta de traspaso da AP9 a Galicia foi debatida e aprobada no Parlamento Galego ata en tres ocasións. Pero outro equipo desta vez, comandado por un tal, iba a decir Marianico, pero parecíame demasiado, entonces, comandado por un tal Mariano, bloqueou na no Congreso e impidín que fose debatida en Madrid
unha proposición de lei aprobada por unanimidade no Parlamento de Galicia. E hoxe, podo dicir alto e claro que o único que fixo algo a toda agora é que así aparece reflexado nos orzamentos xerais do Estado foi o Partido Socialista. E comunícolles que na actualidade estáse a traballar dentro do Partido Socialista de Galicia e dentro do Goberno de España para chegar ao acordo coa concesionaria e establecer unha rebaixa das peaxes o máis longa posible. Está previsto, ou estaba previsto, que se chegara a algún acordo a finais do semestre actual. Por último, quero lembrarlle que a proposta do Partido Socialista de Galicia, a Xunta de Galicia, é a de cooperar co Goberno do Estado para conseguir realizar a transferencia da AP9. Unha vez que o Congreso emitiu a trámite a proposición de lei da transferencia da AP9. Así que sepan vostedes que os socialistas de Outes imos apoiar a súa moción, que non temos ningún problema. Pero lembre que nas súas mans xa o tiveron vostedes máis fácil que ninguén. E nin Feijóo, conselleiro de Obras Públicas no 2004, nin Mariano no ano 2017, e xa sin escrúpulos Aznar no ano 2004 fixeron nada pola transferencia da AP9 a Galicia. Ao contrario, imos ter que aguala durante bastantes máis anos gracias ao seu partido. Coherencia, por favor. Bueno, nos na mesma liña que apuntaron os portavoces do BNG e do Partido Socialista, pois nos parece adecuado, nos parece ben os puntos que vostedes queren que acordemos en relación a AP9, sen dúbida unha infraestructura básica, fundamental, vertebradora do noso país, non? De Galicia. Bueno, todos os apartados que vostede apunta, sobre todo referidos a bonificación das peaxes e a, en definitiva, a traspaso tamén da AP9 á Xunta de Galicia como infraestructura propia do país, bueno, pues, tamén nos parece cual. Efectivamente, o mesmo xeito que se acaba de apuntar, sumámonos prácticamente, con un pequeno matiz que despois apuntarei ao compañero socialista, a esa falta de coherencia, non? Que denunciaron. A nós parecernos moi ben que vostedes agora descubran o problema que significa para Galicia o centralismo. Porque ao final estamos falando aquí de centralismo e dos problemas que fan que pois o sistema de infraestructuras é un sistema radial pensado para favorecer a Madrid e que considera únicamente de interese xeral as autovías que van a Madrid, verdad? Nós temos autovías a Madrid, temos dúas e ninguna hai que pagar. Se pagamos entre todos. Sin embargo, as infraestructuras que son vertebradoras do noso país, de Galicia, e de que maneira, pois esas temos que pagar cada vez que as usamos. Non? Bueno, pois xa se ve con claridade este un exemplo diáfano, non? Do problema que significa, en este caso, non poder dispor do que, o que debería ser noso, non? Unha infraestructura que non se... Claro, se vostedes descubren o centralismo, só cando o goberno que sobe Madrid, sempre é así. Igual que o PSOE a veces tamén descubre o centralismo cando goberna o Partido Popular en Madrid. E aí vai un pequeno matiz. É moi certo que o señor Aznar prorrogou 25 anos, nin máis nin menos, esta infraestructura máis que amortizada. Tamén é certo que a anterior prórroga foi feita por o señor Borrell. Pero, que podemos informarnos. Entón, eu creo que é o gran problema, non? Se todos os partidos de Galicia, pois ao final, nos damos conta de que o feito de non poder decidir sobre unha infraestructura básica como é a AP9 e outras moitas
è un problema, pertanto deve essere una lista dove possiamo decidere, dobbiamo decidere sopra questo. Se tutti non daremo conto, e ustedes también, bueno, pues yo creo que las cosas están bien. Por eso, repito, nos parece bien esta moción y vamos a votar a favor. No sé si tienen algo que comentar. Nada, simplemente un pequeño matiz que quería hacer o señor Camarín, se lo dijo usted. Se esqueceu de que en Madrid, en España, que gobernou o señor Borrell como ministro de Transportes e Comunicación, é que tamén gobernou o señor Zapatero. Xa se me adiantou vostede. E despois, nada, independentemente de que a vostedes non les guste a parte positiva desta moción, o que en realidade propuñemos aquí para aprobar este pleno, son tres acordos fundamentales: que se pagan as bonificacións nas peaxes, que non haxa incrementos extraordinarios por gastos de mantemento da autopista, e que se transfira a Autopista de Galicia, o que teñen que facer vostedes. Teñen outras tres opcións: votar absterse, votar a favor ou votar en contra de que se lle pida ao Goberno Central que estas tres partes, estas partes do acordo, en beneficio dos usuarios galegos e, en particular, dos usuarios que son veciños de Outes e que fan uso moi frecuente desta infraestructura. É a nosa única intención, máis alá de calquer outra consideración. Moitas gracias. Moi ben, non sei se queren ver algo máis a total do grupo de Venegas. Bueno, eu creo que podemos entrar en bucle, non, un pouco neste debate. O que está claro é que no goberno de España houve outros representantes galegos hasta ahora. O Bloque Nacionalista foi o único que puso este problema importante, moi importante polas consecuencias económicas que, insisto, que trae para o noso país encima da mesa, e puso tanto como con tanta importancia como que foi condición para unha formación dun goberno que, para a nosa desgracia, pois, foi un acordo que unha das partes decideu aprazar. Por iso o feito da concentración o outro día en Santiago de Compostela. Ainda así, bueno, pois, obviamente non podemos negarnos a votar a favor a isto, basicamente porque coincide nas demandas do Bloque Nacionalista Galego, coñecidas xa por todos. Pero é triste a estas alturas escoitar falar de bonificacións, de peaxes, cando en realidade esa autoestrada está máis que amortizada e debería ser gratuita. Entón, creo que todos tuvaron tempo de abondo hasta ahora para solventar este problema en un oficial. Moi ben, non sei se queren adirar o Grupo Socialista. Non? Non. Vale, pois vamos entón a proceder a votar. Votos a favor desta moción. Ben, aprobase por unanimidade. Seguinte moción do Partido Popular. A seguinte moción do noso partido é sobre o soterramento do cableado de suministro eléctrico na Rúa da Capela. Vendo que no proxecto de execución de humanización da Rúa da Capela non está contemplada ninguna partida para efectuar o soterramento do cableado de suministro de electricidade, que na actualidade discurre suspendido das fachadas das edificacións, presentando un impacto visual pouco desexable que podendo incluso causarlle problemas aos propietarios, pensamos que sería unha mellora sustancial de dito proxecto que esta actuación fose incluída no mesmo, xa que consideramos que deste xeito daríaselle un remate máis integral a unha obra de nova execución. E por todo isto que acabamos de expoñer, requerimos do Pleno o seguinte acordo: que o Goberno Municipal tome as medidas necesarias para incluir no proxecto de execución da urbanización da Rúa da Capela o soterramento das líneas de suministro eléctrico que actualmente discurren polas fachadas dos edificios. Nada máis, e moitas gracias. Moi ben. Ben, ten a palabra. Bueno, a nós gustaríamos que esta moción, que si podemos estar con o acordo,
se poderá facer extensible o resto do concello, porque o impacto visual e os riscos para a veciñanza non están só na Rúa da Capela, están en calquera outra rúa, inda que sea dun lugar e dunha aldea. O único que nos gustaría é que o goberno se encargase de que as bases que se poñen en condicións os requisitos exixidos polas empresas para pasar despois o cableado, non? Para que logo non nos atopemos con que están as tubases feitas e eles non lles vale, non? Estas canalizacións. Tan solo en Galileso. Moi ben. Grupo Socialista. Por suposto. No Grupo Socialista estamos de acordo con a súa moción. Saben vostedes que nos dá o mesmo que veñan do PP ou do outro lado. Que nos leva para adiante a nós é o sentido común. E tanto na moción anterior como que me voten do partido como nesta van ter o noso voto a favor. Somos dos que pensamos que unha vez que se abre unha rúa debería se aproveitar para facer actuacións completas e de futuro, e non como habitualmente se fai ou se viña facendo en moitos sitios, que despois de arreglar unha rúa ou unha beira rúa e tapala o ano seguinte, levantabas outra vez para cometer unha canalización distinta da de telefonía ou outra por vestir. Foi por eso que cando se aprobou neste pleno esta obra, o Partido Socialista suxeriu que se continuase 30 metros máis e non deixar partida a rúa en dous tramos. Pero, bueno, nese caso, o equipo de goberno non quiso considerarlo. Entón, chegaremos co soterramento ao medio da calle, non é? Está, está. E, bueno, por a nosa banda, venga, a nos nos parece correcto a proposta que fai o Partido Popular, é certo que isto podría estar xa incluído na actuación de manifestación da Rúa da Capela. É certo que non, en moitos proxectos isto non se inclúe, porque ten as súas complicacións. Bueno, daquela non se fixo, vamos a intentar facelo agora, non? Non podemos modificar como tal o proxecto, posto que está presentado ao plan de ese servicio, pero sí que podemos complementarlo con outra actuación que sirva para, polo menos, deixar a canalización feita. Esa é a idea. De feito, xa está pedido o informe, o proxecto, xa está solicitado a Unión Fenosa, xa vendrá aí uns días, porque é evidentemente unha actuación que vai ter un custe e que, bueno, claro, que se aproveita, o que trataremos de aproveitar agora é que a hora civil, posto que estamos facendo horas na rúa, pois a podamos facer, a podamos asumir dentro do concello, pero evidentemente todos temos que ter en conta que vai ter un custe adicional, tanto desde o punto de vista da obra civil como do punto de vista de Unión Fenosa. Entón vamos a intentar facelo e co mesmo tempo, claro, que non implica un retraso na execución que é inmediata desta rúa. Non sei se ten algo que comentar. Simplemente apuntar que nós, como se dixemos na comisión informativa, non temos ningún problema en que esa actuación non se incluía directamente no proxecto que se está aprobado, sino que sexa un complemento a ese proxecto. O espírito desta moción é que se paga o que acaba de decir vostede, a parte de obra civil correspondente, para que non se poda soterrar os cables por esas vías, por esas vainas de enganche. O espírito da moción é isto. Bien, bien. Alguén era que era o máis comentar? A partir de xa era o máis comentar? Non. Pois procedemos a votar. Votos a favor desta moción. Aprobase por unanimidade. Ben, temos unha moción do DNG sobre a Biblioteca Municipal.
Sí. No nos concellos son moitas as estudantes que non atopando unha solución aceitada de voltes, acaban por acudir as bibliotecas doutros municipios da contorna xa que contan cun horario máis amplo. En Outes contamos cunha biblioteca en boas condicións e consideramos vital ampliar o horario que, sobre todo, polas mañás, queda demasiado curto abrindo só de 11 a 1, entre outros un horario máis convencional de 09 a 2. Tamén sería conveniente aumentar o número de mesas e dotarlas dunha mellor iluminación e conexións individuais eléctricas en internet. Estas actuacións suporían un investimento pequeno, mas resultarían unha gran mellora deste servizo municipal. E é por iso polo que presentamos para aprobación neste pleno municipal o seguinte acordo: que en base ao exposto, o Goberno realice as xestións necesarias para dotar de persoal, se for necesario, e ampliar o horario de apertura da biblioteca municipal e dotar de máis mesas con conexión individual eléctrica e de internet. Moi ben. Ten a palabra o Grupo Popular. Gracias. Bueno, nos pensamos que no referente á ampliación de horarios da biblioteca, antes de tomar ninguna postura, debería ser facer un estudio da demanda existente con datos concretos, realizado en base ao coñecemento real desa necesidade. Non sabemos que fai algúns anos fixose unha variación de horario para poder atender esta mesma circunstancia e finalmente optouse por volver ao horario orixinal, xa que o uso das instalacións para ese aspecto era prácticamente inexistente. Pero de todos os xeitos sabemos que na actualidade a demanda pode variar, polo que apuntamos a idea de facer ese estudo. Tamén sabemos que a ampliación do horario levaría probablemente un aumento de personal, o seu correspondente gasto, e gustaríamos saber se o gasto municipal o pode asumir. De todos os xeitos, pensamos que unha alternativa ao problema que plantezan vostedes en referencia aos estudiantes universitarios podía ser a creación dunha aula de estudio coas condicións adecuadas para cubrir as súas necesidades. En o que se refire á dotación da biblioteca de mellor iluminación, máis tomas eléctricas, tomas de internet, pois parecenos evidentemente que calquera mellora que se paga nese eido será sempre positiva. Moi ben. Moi ben. Ten a palabra o grupo socialista, por favor. Os socialistas non imos dicir ao equipo de goberno como debe actuar neste caso. Sen embargo, si creemos que calquer estudiante ou opositor que se prece ponse a súa labora antes das 11 da mañá. Por outra banda, o que si nos consta é que moitas veces a conexión que dispoñen os equipos na biblioteca non funciona. Si é certo que hai wifi, pero si os equipos que están a disposición da xente non teñen conectividade, os envíos non valen para moi. O que si nos gustaría, e non sei se me estou acercando a direita, ou se aquí a direita se está acercando a esquerda, é que se faga un estudo de mercado e que se publique, ademais, de trasladárnoslo a outro sitio con respecto aos horarios da biblioteca. Porque creo, sinceramente, que hai máis demanda de uso horario na biblioteca que na piscina. Gracias. Un estudo de mercado. Bueno, hai aspectos da moción que nos parecen adecuados e que creemos que se poden levar a cabo, en particular no referente ao horario. Eu creo que pode utilizarse efectivamente como sala de lectura a propia biblioteca, abrindo de 9 a 2, non debería ter problema, nin polo que estivemos vendo, implicaría contratar máis persoal, simplemente habría que dispor os recursos de unha maneira diferente. Eu creo que, dado, pois, bueno, o que implica ao final, estamos falando de 3 horas máis, o estudo de mercado pode ser a propia experiencia que levemos a cabo abrindo, é dicir, non penso que sexa necesario neste caso, pero a cousa sería se implicara máis recursos, etc. Non? Entón, o que temos un poquinho máis de dúbida é das conexións individuais a internet. Sinceramente, a cousa é que os equipos que hai na sala de informática, pois, bueno, están para unhas cuestións, non están na biblioteca, ollo. Entón, eu creo que coa wifi é suficiente. Hoxe en día, a maioría da xente, bueno, pois, ten un portátil e vai á biblioteca co seu portátil. Pois,
se quere conectar na sala informática, pois pode facelo, pero quero dicir que temos conexión a internet. Non vemos moi claro da conexión individual a internet, non entendemos habendo unha conexión colectiva como é o wifi. E a conexión eléctrica tamén é, bueno, é outro problema. Hoxe en día, polo que nos comenta o persoal da biblioteca, non hai problema, eu entendo que é para enchufar os portátiles, sobre todo, tal, pero que non hai ningún problema. Enchufes, en calquer caso, nos sí que podemos dotar de, pues, de regletas ou de lo que sexa necesario para que as conexións, digamos, eléctricas individuais en cada mesa, pois sexan posibles ou sexan factibles. É dicir, que ninguén tiña un problema con esa cuestión. Pero que iso se pode facer sin facer realmente ningún investimento, ningún cambio, non? Ningún cambio relevante, vamos, máis alá de ordenar a mellor de forma diferente as mesas ou calquera cuestión. Por tanto, entendendo que isto se pode facer así, nos, o espírito da moción, o compartimos, non? Non sei. Ben, alégrame, recibir o apoio, entendemos que vai ser o apoio unánime da corporación a unha petición que a mí me han reivindicado moitos estudantes ao longo do tempo. O que pasa é que moitas veces, e apuntaba Beatriz, que era conviente que non estuve, eu non nego que para moitas cuestións, sobre todo cando conlleva un desembolso importante de dinheiro, as que ten estudos, por suposto, e nós obviamente defendemos iso. Mas, neste caso, como ben dixo o señor alcalde, son actuacións que ou ben teñen un investimento moi pequeno ou que directamente moitas veces non necesitan de recursos importantes. E, por tanto, non ten por que ser necesario ese estudo. Xa ten os veciños de outros, que conhecemos realmente como funciona este tipo de cuestións, xa sabemos cales son os déficits, xa sabemos cales son as cuestións a mellorar, e é polo que traemos esta proposta. Nos entendemos que moitas veces tamén se pode usar o tema do estudo como unha excusa para non facer as cousas, por unha cuestión moi sinxela. Pode ser que no seu momento se probara a ter un horario máis ampliado, e, como acaba de contar Beatriz, pero tamén pode ser que ese horario non funcionara aceitadamente porque non se lle fixa publicidade que debera, ou a xente non chegou a saber desa modificación. Moitas veces, cuestións que son melloras non acaban sendo o populares que deberían simplemente porque a xente desconhece delas, ou non acaban sendo usadas como deberían. Simplemente se apunte. E por outra parte, o tema da conexión a internet. Bueno, a conexión a internet é unha cuestión para mellorar. Si se estuda, porque obviamente o goberno terá que estudar o custo económico destas actuacións e considera que non é necesario, tampouco teremos maior inconveniente co tema da conexión a internet. Iso sí, hai que asegurar de que a conexión de wifi non dé os problemas que ten dado en moitas ocasións e que funcione cando menos nun 99% das ocasións. En canto á conexión eléctrica e a iluminación, nos pensamos que é algo o suficientemente importante e que ten un custo moi pequeno como para que non se leve a ver. Bueno, non sei se ten algo a comentar. Sí, eu, como dixo vostede, neste caso, que o mellor estudo de mercado é a propia experiencia. Supoño, pregunto, que farán vostedes unha probatura como fixeron unha piscina antes de levar a cabo un cambio normativo e todo. Bueno, eu creo que aquí non é preciso ningún cambio normativo, pois que non hai ordenanza ou regulamento que regule, valga a redundancia, a biblioteca, senón estou equivocado. Por tanto, bueno, simplemente reiterar a cuestión de, bueno, podemos ver as opcións que hai para unha mellor conexión eléctrica, xa digo. O da iluminación, eu creo que non é un problema importante nesa biblioteca. Daremos conta de onde están as mesas, daremos conta que temos ventanais moi grandes xusto ao lado e, bueno, creemos que non é un problema. Pero, bueno, vamos de novo a miralo ben e, bueno, se preciso, pois podes estudar, non? Procedemos a votar. Bueno.
Votos a favor da moción. Aprobase por unanimidade. Vale. E finalmente, última moción do Grupo dos Socialistas de Ourense. Despois de ter unha reunión cos portavoces dos distintos grupos desta corporación, he visto que non hai un entendimento total do exposto na antiga moción sobre os deportistas de Outes, e logo de escoitar a ditos portavoces paso a redactar a moción da seguinte maneira. Vimos de ver como cada ano que pasa son máis os deportistas do noso concello que se preparan a fondo e compiten a nivel galego e a nivel nacional por medallas. Temos a algúns campeóns e campeoas a nivel galego e unha campeoa de España. Algúns destes deportistas, debido á ausencia de instalacións adecuadas ou por falta de interese do noso concello, vense na obriga de ter que formar parte de equipos, entre comillas, foráneos, como poden ser de Noia, Ames, A Pobra, Ribeira ou outros. Sen embargo, non renuncian a levar o nome de Outes a lá por onde van. E máis, senten orgullo de ser de aquí, deste concello. Sucede que, ás veces, ainda levando o nome de Outes por bandeira, estes deportistas, sobre todo en épocas de vacacións, cando os seus clubs están parados, vense na obriga de continuar cuns exercicios de mantenemento aceitados, e por isto instamos ao Pleno do Concello a tomar o seguinte acordo. Primeiro, facer un recoñecemento público destes deportistas consolidados como campeóns e campeonas por parte desta corporación e darlle o agradecemento que se merece por levar o nome de Outes a lá onde compiten. Segundo, garantir que poidan traballar nas instalacións do Concello cando o soliciten con 24 horas de antelación, sempre cando ditas instalacións non estean ocupadas. E terceiro, crear unhas becas ou premios para estes campeóns unha cuantía por determinar polos membros desta corporación para que lle axuden da que só sea un pouquinho nos desplazamentos, nos gastos que implican acceder a estas competicións, tanto regionais como nacionais e, quen sabe, si incluso algún día internacionais. Nada máis. Moi ben, ten a palabra a portavoz do Grupo Popular. Nos, como xa dixemos no pleno onde se comenzou a tratar este asunto, entendemos que a promoción do deporte nun concello é unha das moitas tarefas dun goberno municipal, sobre todo do deporte de base e participativo, así como do fomento de actividades deportivas que inciten a unha forma de vida máis saudable para os veciños. Pero isto que acabamos de expoñer, desde logo, non é incompatible co que vostede plantexa nesta moción en canto ao reconhecemento e axudas aos nosos deportistas que deron un paso máis alá e se dedican á competición. Por iso, imos a apoiar a súa moción. Gracias. Moi ben. O Grupo do BNG. Bueno, non sei, con respecto a esta moción, en canto ao punto número 3, crear unhas becas, axudas ou premios, entendemos nós, non? Más ben, axudas para estes campeóns, por suposto que sí, pero gustaríanos que este punto pues, fora ampliado a todos aqueles clubs que estuveran federados, ¿no? Non só os campeóns. Creemos que bueno, por parte de calquera concello é unha obriga casi o fomentar o deporte, bueno, cando menos, pois, pola labor non só o deportivo en sí, senón incluso o social tamén. E máis, cando nos atopamos nun goberno,
que por primeira vez pues, ten unha consellería de deportes que, bueno, cunha adicación exclusiva e que entendemos que esta adicación pues, debe ser precisamente eso, ¿no? Fomentar o deporte e velar pola sostenibilidade dos clubes existentes e incluso rescatar algúns que xa, por desgracia, foron disoltos e non existen, como o de piragüismo. Porque créanme que é bastante triste pasar bueno, pola beira do Tambre e ver como venen a entrenar aquí clubes de fora, como de Bertamiráns ou bueno, de outros concellos, é que aquí no noso concello pois non exista un club de remo ou de piragüismo. E parece que a ninguén lle importa. Por todo isto, gustaríamos bueno, que se justificara un pouquiño cal é a labor deste concelleiro, en realidade, bueno, que se fomente o deporte, insistimos, é a viabilidade dos clubs, pero de todos os clubs do noso concello. Como non, pois sí, un recoñecemento aos campeóns, pois estaríamos de acordo. Pero, bueno, creemos que debería ser ampliada un poquinho máis esta moción ao resto dos deportistas do noso concello. Estamos, ¿eh? Sí. Ben, un par de cuestións simplemente matizar. Pues, o Concello de Deportes ten indicación parcial, ten indicación exclusiva. E, bueno, a cuestión... Exclusiva me refería a Tengo dos competencias, pero que dice que ten unha indicación total. Completa. Exacto, non é exclusiva. Vamos, en calquer caso non é este tema, o tema que nos ocupa é a moción en puntos concretos, non? Por ir por partes, comenzando polo terceiro punto, estou de acordo en que, bueno, o lógico sería elaborar unhas bases, que traeremos, entendo eu, a este pleno, penso que é o órgano oportuno para aprobarlas, de concesión de algún tipo de axudas, efectivamente, de partida aparecemos co lógico sería que fora para aberta a todos os deportistas federados, independentemente que depois se valorara unha serie de méritos ou, se, digamos, se priorizara aqueles que cumplen unha serie de requisitos. Eso parece nos adecuado. Despois hai outro punto que no primeiro apartado que vostede indica, facer un reconhecimento público destes deportistas que nos parece ben, pero creo que poderíamos engadir aí, dando unha volta, non só os deportistas, individuais. Eu creo que o reconhecimento tamén debe ser aberto, deberemos facer os clubes. Hai moitos que están facendo unha labor moi importante, moitos, dende a base, ao final os clubes, lembremos que parten do esforzo desinteresado de moita xente, non? Claro, pois, entre outras cousas, porque hai deportes que non son individuais, non? Pero, bueno, eu penso que tamén ampliar esta posibilidad de facer o reconhecemento público aos deportistas, aos nosos deportistas de ontes, campeóns, pero tamén aqueles clubes que consigan pues, galardóns deste tipo, non? Entón, bueno, en liñas xerais, por tanto, con estes matices estamos de acordo, non sei se a vostede parece ben este punto que acabo de indicar, bueno, se é así, nos apoiaremos tamén esta moción, non? Eu quisiera facer unha composición ao que non o que acaban de decir de das axudas aos clubs. Eu entendo que as axudas aos clubs xa existen, hai unha liña de subvencións para os clubs deportivos e incluso hai, bueno, tardan en cobrarlas, pero ese é outro asunto. Hai unhas subvencións nominativas a determinados clubs que contribuyen a, creo que é o Club de Atletismo, o Fútbol Club, agora tamén o Club de Baloncesto. É o Club de Baloncesto. Non me equivoco.
Sí, sí, sí. Estou falando de memoria, espero non equivocarme. Entón, esas axudas xa existen na actualidade, non existe ao que se refería usted? Non, por só automatizar, non, eu refiro ao primeiro punto que é o reconhecimento público. Ah, o reconhecimento público. Claro, claro. O outro, as bases das axudas, claro. Sabemos que existen para colectivos, para clubes, justamente, sí, porque... Sí. Non, non, refiro ao reconhecimento público. Porque aquí restrínse xa este deportista consolidado. Sí, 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 sí. Quizás, por la misma parte, sea un error ponerlo así, porque todos estaremos de acuerdo que Fernando Alonso, pues, cuando gane o cuando ganó, pues, le hicieron un reconocimiento no concello en la su comunidad, e a Madrid o Barcelona, cuando gane, también le fan un reconocimiento así. Non me refiero a unha persona individual, se o club, ou o Montes Fútbol Club, ou de baloncesto, neste caso, veo así xa directamente. Imagínese vostede, que nos chega a gañar a Copa de Europa, pois, non, que non está no entro no preso. É dicir, refiérome precisamente, non excluyo os clubes. Claro. O que me refiero a que eses premios, o sea, eso que gañan hai que reconhecerlo desde esta corporación. Claro. Sea individual, sea grupal, claro. O sea por club. Bueno, con respecto a que decía o BNG, por parte das axudas a todos os clubes federados, xa me contesto a portavoz do Partido Popular. Sí, eso desde fai anos. Claro, sí, que hai axudas, pero non é a deportistas federados. Eu penso sí, que hai na línea sí, con interscrito. Sí. Claro, deportistas federados e non só os campeóns. Os campeóns, para ser campeóns, terán que estar federados. Pero, vamos a ver, o mellor, imagínate, disculpade, que hai unha convocatoria determinada, nos establecemos que un baremo, ¿no? E ir a unha competición, estou falando dunha hipótese, a unha competición a nivel estatal, e, bueno, pues é un dos elementos que puntúa. Ganada puntúa moito máis. Vale, pero nós temos unhas axudas de X cartos. Entón, ese ano resulta que foi un deportista federal de Deportes a competir non sei a donde. Pero tuveron a suerte de non quedar dos tres primeiros, quedaron cuatro. Bueno, pois, explícome, podemos igual axudar a que esa xente fora, digamos, competir a nivel de Estado, por tanto, abrimos a todo o mundo, pero, evidentemente, priorizaremos aqueles, ou daremos, penso, eso podemos non debatir entre todos, aqueles que ganen, de acordo, pero, vai nesa línea, entendín eu, non diremos a palabra, por certo, BNG. Non, está, non, pero xa, pero, perdónete, e ainda así insistir en que, efectivamente, non somos coñecedores de que hai esas líneas de axudas, pero, non son a cantidade suficiente que necesitan moitos deles para, pues, para desplazamentos ou para, bueno, para equipación moitas veces, o sea, entón ampliarlo independente de a ver, como tema das cuantías está pendiente de que nos poñamos de acuerdo os membros da corporación deixo a posible reunión, a posible acordo, o de, si queredes tachar, campeón, es decir, crear unhas vendas premios para estes deportistas. E, pois, é o que falamos, unha normativa aceitada, vale. Si son campeóns, non é mellor para nós, vale. Para nós. Vale, eu penso que é mellor. Sin problema, non? Vale. Pois hai unha serie así de emendas máis ou menos a moción, procedemos a votar neste espírito de consenso. Votos a favor, votase por unanimidade. Ben, agora temos unha dación de contas que é da liquidación do orzamento 2020, bueno, como a dación de contas non se... Podemos seguir? Sí, sí, sí. A dación de contas, como ben saben, non se vota. E, bueno, a documentación que tiveron a vostedes
la liquidación a súa disposición durante este tempo. Non sei se teñen algo que comentar. Partido Popular. Sí, bueno, primeiro quixéramos agradecer o traballo de intervención de Tesourería e máis demais traballadores do Concello que participaron na elaboración deste expediente. Por demais, en vista do pouco tempo que tivemos para ver a documentación, debido a problemas na costa a disposición da mesma na plataforma Xestiona, non nos foi posible analizarla polo miúdo. De todos os eixos, como xa dixemos noutras ocasións, estas son as súas contas, son os seus resultados, e delas terán que responder ante os veciños que son os destinatarios finais da economía municipal. Non nos parece un gran resultado o que obtiveron en tanto o superávit, porque como se no futuro as obras que tuveran que depender da aplicación deste superávit fora de 80 e algo mil euros, pois iba a ser unha travesía no deserto. Bueno, pois, este ano sabemos que se suspenderon as regras fiscais, non teñen que supeditarse vostedes a súa observancia, pero, aínda así, o que non se suspendeu foi a responsabilidade fiscal e a prudencia no gasto. Esperamos que teñan estas dúas premisas en conta á hora de manexar os cartos dos vecinos de outro. Nada máis e moitas gracias. Ten a palabra o doutor Venegas. Nada, nos un pouco máis que dicir que, como sempre, agradecer a labor de todos os traballadores do Concello, que sabemos que estes documentos, estes trámites, levan un traballo urxente e, como non pode ser doutro xeito, organizar ese traballo. E pouco máis a dicir, isto é un resume de todo o que levamos falando nestos plenos, de todo o que levamos debatindo, e seguiremos, como non pode ser de outra maneira, atentos a todo o que se faga e inspeccionando, ao mesmo tempo proponendo e sendo a forza o máis constructiva posible que vemos en os vecinos. Moi ben, o portador do Grupo Socialista está ausente neste momento, se simplemente dicir un par de cuestións. A primeira, sigo sin entender, señora Molinos, evidente, isto tampouco non deberíamos entender moito, pero eu creo que vostede confunde a xestión empresarial coa xestión pública. Vostede apuntou que lle parece pouco o resultado que obtivemos, como se a obriga do Concello fora obter beneficios. Non, a obriga do Concello é atender necesidades por recursos que temos. Bueno, pois, vostedes antes apuntaban, vostedes non executaron moitas das obras, e por iso agora temos que volver aquí a crear un suplemento. Se as executáramos todas, non teríamos este superávit. Pero bueno, estaríamos cubrindo necesidades. Esta é a cuestión. Estaríamos facendo tirando man dos aforros, pero podes tirar botar man dos aforros se para cubrir as necesidades da xente. Eu creo que este é unha cuestión importante, é unha cuestión importante. Claro, vivimos aquí, vale, pues, que non facemos nada, pues tenemos un superávit de 5 millóns de euros, pues mira. Pero eu creo que, de verdade, a xestión pública, e iso non é diferente a xestión privada. E iso non quer dicir que non vas a que guardar, evidentemente, con basura, e sen, digamos, estirar a manga máis do que dá como... O que é máis que será a manga? Eso está ben. Pero, teñamos en conta iso, isto non se trata de unha empresa que ten que dar resultados para os seus accionistas, penso. E, en segundo lugar, eu tamén quero agradecer de forma expresa o esforzo, o enorme esforzo do equipo económico de intervención de tesourería e dos traballadores que estiveron traballando nunha liquidación que se fixo nun tempo récord. Tenho que dicirlo porque creo que nunca se aprobara a primeiros de marzo unha liquidación, ao menos que eu recordo. Entón, agradecer en ese sentido o esforzo aos nosos
trabajadores para esta liquidación. Non hai que votar nada, se les parece, pues pasamos ao seguinte punto. Preguntas. Preguntas que temos, en primeiro lugar, varias do pleno anterior e despois varias deste pleno. As do pleno anterior son preguntas do Partido Popular, non sei se as queren formular vostedes. A primeira pregunta é a seguinte. Se pode explicar por que unhas semanas podemos ver como os barros de cerramento dos contenedores do lixo instalados fai poucos meses na estrada AC-196 ao seu paso polo núcleo de Ponte de Afonso foron retirados. Cal foi o motivo de que se retiraran? Van a ser instalados de novo e cando? Vou contestar a pregunta a tenente da tarde. A finais de xaneiro ou principios de febreiro, non sei a data exacta, recibimos un escrito da AXI para que o retirásemos porque estaba moi cerca do borde da calzada. Si a nosa intención é volver a instalarlo, pero bueno, estamos estudiando a mellor localización para que cumpla a normativa existente. Pero non entendi, de que decidimos que queríamos? Ah, sí, a xencia de estruturas. Pero que queda a xencia de que non tiñan permiso para instalarlo. Quere decir eso? Sí. Vale. Que os instalaron a capricho de algún vecino. Bueno, a ver, por favor, hai unhas preguntas, Ten a seguinte pregunta. Na relación de facturas X20-14, que forman parte do reconhecimento extrajudicial de crédito en 2021, hai unha por valor de 1.452 € referente á asociación Balandros Joaquín Vieta. Operación tal, incluso concepto se consigna publicidade e propaganda e eventos varios. Como non nos quedou de todo claro o que vostede explicou na comisión informativa, preguntámoslle de novo ao Goberno Municipal a que se refire concretamente o concepto que se consigna nesa factura. Bueno, en realidad creo que hai un, non un equívoco, pero bueno, si un igual un mal entendimento, porque o concepto que aparece na listaxe debe ser diferente ao concepto real da factura na listaxe da relación de facturas, porque o concepto real fa referencia a que a factura e por iso outro día nos devolve aquí, porque a mí tamén, ¿no? Que non a tiña en ese momento conmigo a factura fa referencia a un total de 7 saídas do Joaquín Vieta no marco de determinados eventos e actividades do concello. Ese é o, pois entre outros, o acampamento de verán, que houve dúas saídas, tamén para a grabación do vídeo de turismo do concello, que se dicieron unha serie de saídas, e esta factura corresponde a esas saídas. Vale. Con razón, non se dá a clave a explicación no, bueno, na comisión informativa. Terceira pregunta. Rematando o primeiro semestre do ano 2019, o Concello firmou un convenio con Sogama, polo que esta faría un desconto do 10% no canon de tratamento de residuos, sempre cando o Goberno Municipal lle ofixese tamén aos veciños no recibo do lixo. Pois ben, para modificar a ordenanza correspondente que permitira reducir o importe dos recibos, este goberno tardou dende mediados do ano 19 ata pasado o 15 de febreiro de 2021, que foi cando se publicou no Boletín Oficial da Provincia a aprobación definitiva da modificación da ordenanza fiscal antedita. De seguida adheridos ao convenio firmado con Sogama, entendemos que esta entidade aplicaría o desconto nas súas facturas. Porén, o Concello non puido estar en condición de justificar a rebaixa feita aos veciños ata a aprobación desta ordenanza. De ser así, houve que devolver a Sogama un importe descontado nestas mensualidades intermedias. E de ser así, tamén, que cantidade se devolveu ou se ten que devolver a ella? Bueno, en principio non se ten que devolver ninguna cantidade, por sorte. Básicamente, por qué? Pois porque a rebaixa que teremos que ter aplicado en 2020 pódese aplicar, e vais aplicar no primeiro recibo de 2021.
De tal manera que cumplimos bueno, pues con compromiso de trasladar a los vecinos a rebaixa no recibo do lixo. Os 2019, no segundo semestre de 2019 non tiñamos ni siquiera iniciado o, como se digo, a modificación desta verdad. Entón, pero este se refire, se non me equivoco, a ver se liña o mar, entre que este o mar, a 2020, non? Non, eu refirme a que se chegou o convenio. Bueno, trasladolle que neste ano 2021 non temos que devolver na unha cantidade. É, pois, moito mellor para todos. Sin dúbida, grazas á xestión do Concello. Gracias a gestións do goberno, os veciños están sin ter a rebaixa no recibo do lixo de Eduardo 2019. Cuarta pregunta. O pasado 5/2/2021, o noso grupo municipal doulle rexistro de entrada a un escrito dirixido ao goberno municipal no que se lle pedía que nos deran información sobre a estrutura dos orzamentos municipais do 2021, máis polo miúdo do que se tratou nunha única reunión de portavoces celebrada ao respecto. Ademais, o Grupo Popular propoñelle ao Goberno a inclusión no próximo orzamento dunha partida específica con asignación orzamentaria directa, suficiente e vinculada a un plan concreto destinada á execución dun plan de arranxo e adecentamento de camiños forestais e agrícolas nas distintas parroquias. Plan que, ademais de paliar as dificultades de acceso aos predios, particularmente no caso dos camiños forestais, evitaría en moitas ocasións e en gran medida problemas de anegamentos motivados polas correntías sin control das aguas pluviais que baixan dos montes, que o noso grupo se reclamou en varias ocasións a solución de algún destes problemas a través de mocións e rogos ao Pleno Municipal. Cabe destacar a significativa coincidencia de que uns días despois da nosa proposición publicitara vostede nos medios de comunicación que o Goberno tivera a iniciativa dun plan similar e que lle iba a propoñer á Corporación a súa execución financiada por remanentes de teusourería. As nosas preguntas son, primeira, vai atender o Goberno a nosa proposta de incluir unha partida no futuro orzamento para atender o plan que describimos? Segundo, vai atender o Goberno a nosa petición de nos achegar información máis polo miúdo da estrutura dos próximos orzamentos? E terceiro, vai seguir o Goberno relacionándose coa oposición a través de notas de prensa e anuncios de carácter publicitario nos medios de comunicación e redes sociais, tal como fixo nesta ocasión, pois ante unha proposición feita polo noso grupo utilizando o rexistro de entrada do Concello como conduto que creemos reglamentario e institucional, vostedes manifestanse a través dos medios de comunicación? Bueno, efectivamente, temos numerosas pistas forestais en moi mal estado debido ao estado de abandono dos últimos anos e que agora é necesario actuar sobre elas, igual que outras infraestructuras que temos no Concello. Vai atender o Goberno a súa proposta, que vostedes efectivamente presentaron, de incluir unha partida no futuro orzamento para atender este plan de reparación destes camiños? Nos imos intentando, vai depender se temos crédito suficiente, aprobado antes, para poder incluílas no orzamento. Vai atender o Goberno a nosa petición de nos achegar información máis polo miúdo da estrutura dos próximos orzamentos? Esa é a nosa intención. E vai seguir o Goberno relacionándose coa oposición, bueno, indica vostede, con notas de prensa, anuncios, etc. Bueno, vamos a seguir utilizando os medios de comunicación e aqueles medios que consideramos oportunos para dirigirnos tanto a cidadanía como aos grupos políticos do Concello. Creo que con esta, non sei se temos tede algo... Que teño clarísimo, me diría realmente claro. Vale, sobre todo, ao que pues, se acaba a contestación, a última pregunta. Bueno, a ver, que vos expresar de forma clara, pero vale. Ten agora a palabra o venerato unhas preguntas que presentou en tempo forma a este pleno. A Corporación Local aprobou en novembro de 2019 unha moción do BNG para a creación dunha bolsa de vivenda
estaban a 2 anos, rogamos que se cumplise con ela en xaneiro de 2020, outra vez, xunto con outras mocións. E volvemos a preguntar por ela en maio de 2020. A resposta era que estaba en estudio. Ben, estamos prácticamente no Ecuador do seu mandato e ainda non se puso en marcha unha medida que nós creemos que é de vital importancia para o noso concello á hora de asentar poboación. Cando se pensa comenzar a traballar na implementación desta medida e por que non se fixo nada ao respecto durante case 2 anos? E, vamos a ver, nos cando se aprobou esta moción, se indicamos que entendíamos que o que íbamos a facer e fixemos que foi adherirnos ao convenio de Vivendas Baleiras, do programa Vivendas Baleiras, da Xunta de Galicia, do concretamente do IRUS, do Instituto Galego de Vivenda Solo, pues, serviría para, posto que está asociado a unha bolsa de vivenda, pues, para cumplir este acordo. Que fixemos? Os trámites necesarios. Que o que non conseguimos que o IGUS fixera o propio. É dicir, temos ainda, lamentablemente, o convenio sin firmar, porque non soubemos máis nada, en el que insistimos, do IGUS a este respecto. Nos enviamos a solicitude, enviamos digamos, o rolo do convenio e estamos. En calquer caso, sobre esta cuestión, que tamén nos preocupa, sí que imos intentar facer algunhas outras sesións. En concreto, agora mesmo estamos preparando unha proposta para solicitar unhas axudas que acaban de salir tamén do IGUS para adecuar imóveis de titularidade municipal para aluguer social. Sabemos que valía por lo menos parcialmente o pode paliar ese problema que pode existir de vivienda. E cando foi enviada, se non pode cargar, a solicitude de... Pois, mire, teño... En daquela outra pregunta, aquí teño o decreto da alcaldía, e vostedes tamén non van entender, no que se solicita adhesión, se manifesta o compromiso municipal de asumir esta adhesión, e se obriga que derivan del, do 13 de febreiro de 2020. E estamos esperando, estamos agarrando. Tamén é certo que pasou en marzo de 2020, pero bueno, pensamos que é excesivo. Para outros procedimentos administrativos non houve, quero dizer, a nivel federal, non tiveron ningún problema, é máis, aproveitaron a situación. A Corporación Local aprobou en outubro de 2019 unha moción, tamén deste grupo, do Bloque, para a creación do transporte público municipal. A día de hoxe non hai nada feito, ni se pregosou neste sentido. Agás excusas como enquisas, que pouca participación tuveron, que pouco nos poden valer, creo, que para orientarnos en canto ás necesidades reais que ten este noso concello. Ou a posta en marcha do PEMOS, que esta vez mas poderíase ter tomado mentras alguna outra medida temporal. Cando pensan cumprir a moción e de que maneira? Bueno, se non lembro mal, o acordo que se tomou foi o de desenvolver un plan de mobilidade que sirva para, posteriormente, desenvolverse por oportuno pois un servicio municipal de transporte. E nós, que justamente, nos comprometemos que iniciamos, como usted acaba de comentar, a elaboración dun plan de mobilidade urbana sostible. Lamentablemente, vai máis a modo do que nos quixéramos, pero neste caso é porque, entre outras cousas, cando propusemos este pleno, expor dunha partida para contratar a elaboración deste pleno, vostedes votaron en contra. Entón, iso fai que, ao final, pois, se non hai recursos, non se poden atender as necesidades. Recursos temos, pasa que hai que liberarlos. Entón, esa é unha das razóns. Está. Atopamos pelos recursos para o que lles interesa. Seguinte pregunta. Sí. Hai diferentes lugares no concello, coñecidos por todos os veciños, no que se acumulan escombros.
de todo tipo de visual e restos. Pero un dos novos lugares, que bueno, non sabemos se teñen coñecemento, supoñemos que sí, ou queremos pensar que sí, é o tramo de Estrada Vella que quedou entre Rivas de Mar, entre a Ponte Langaño e a Ponte de Seidal. Leva como, bueno, preto dun mes que apareceron por ali uns restos de obra ou máis ben de excavacións. Son coñecedores desta situación, se pensan facer algo ao respecto, porque bueno, non creo que sea o mellor lugar para proceder a botar restos xusto na entrada do concello, porque dá unha imaxe francamente lamentable. Sí, somos coñecedores desta situación e quixemos pois poñernos en contacto pois con Estradas de Galicia, en concreto co vixiante, co celador, que ainda non nos souberon dar unha resposta de onde proceden estes escombros, non? Evidentemente, ímonos instar a que se retiren. É posible, pero é posible simplemente que se proceda de alguna actuación da propia Xunta de Galicia, en concreto dun derrubamento que se produciu a entrada da autovía da vía rápida de Santiago, pero por diversos motivos o celador, que bueno, estaba de máis en este momento, non era coñecedor desta cuestión, e bueno, vamos a instar a que se retiren, porque efectivamente non temos coñecemento de onde proceder. Curioso, non? Tanto menos. Sí. Saben que ao principio do mandato o BNG rogoulle en repetidas ocasións, incluso superando a espera ao famoso robo das sinais do PP, que o goberno local procedera para limpar a praza que está en frente do erario. Estamos en marzo de 2021 e sigue exactamente igual. Esta vez non lle pode gustar a culpa a Costas, como fixo o tema da Marea. Como xustifica que aínda non o fixera cando pensan facelo? Vai contestar a pregunta. Xa fai uns meses procedeuse a retirar unha parte dos residuos. Continuamos traballando na retirada dos mesmos. Estamos á espera de que, bueno, un xestor de residuos que nos retire o resto dos materiales que quedan nos próximos días. Creo que parte de que se falixía de pois retiráronse cousas coa empresa de recollido que fai recollido de luminosos. Hoxe mesmo retiráronse cousas, varios contadores de velho sí, de papel. E, bueno, estamos... Bueno, moi ben, non temos máis preguntas presentadas, digamos, con antelación, entón pasamos ás preguntas orais que serán contestadas no seguinte pleno. E o Partido Popular, o BNG, o Partido Socialista, no. Vale, entón pasamos aos rogos. Temos uns rogos presentados por escrito polo BNG, se quere proceder a presentaros. A veciñanza de Verdes de Banzas trasladounos a necesidade imperiosa de mellorar a señal de telecomunicación nos seus lugares, xa que é escasa ou inexistente en algúns períodos. Esta situación, por desgracia, é, como vimos manifestando desde hai tempo, é unha problemática xeral tanto nas parroquias de Outes e Santa Olente, como noutras moitas partes do noso concello. Rogamos que realicen as xestións pertinentes para darle solución. Tamén nos trasladaron a necesidade de aumentar o mantemento das gavias na parroquia de Outes e tamén a demanda de facelo salvaguardando o máximo posible o acceso ás leiras. Más que nada porque nos chegaron queixas, por aclarar, de que a última vez que pasou un trato do concello para limpar as gaias, as cunetas, o que
que deixou, bueno, deu vir en tempo de que estaba todo encharcado, as rodeiras que deixou, bueno, vinieron a dificultar máis o acceso que favorecelo. Entón, pois, que teñan un poquinho de cuidado. Fixeronnos chegar tamén queixas dentro do lugar de Banzas, porque hai pistas que veñen do monte e que teñen as gavias sin impar e a agua remata por arrastrar o barro e as pedras hasta as estradas. Unha das máis destacables é a de Urgente. Rogamos que se solucione. A estrada de Sacido a Carroucha deixouse a medias cando se actuou un neve. Rogamos que rematen e asfalten o restante. O parque da escola de Santa Ourente conta con unha certa afluencia de crianzas, afortunadamente, e xa foron varias as persoas que nos propuseron que, bueno, que fagan as melloras necesarias e instalos a que coloquen un columpio para acabar de completar o parque. A veciñanza é actualmente quen se encarga do mantemento do parque e da pista de tenis en Banzas, como en casi todos os lados do noso concello, desgraciadamente. Rogamos que o concello asuma as súas responsabilidades ao respecto e manteña en condicións estas instalacións públicas. Como xa lles temos recriminado noutras ocasións, para o resto do concello, as parroquias de Outes e de Santa Ourente tamén contan con contedores de lixo en mal estado, deteriorados ou antigos, que precisan ou dunha limpeza ou de ser sustituídos. Rogamos que procedan. A estrada que conecta a Eosa con Vilar e o Piñeiro presenta unhas condicións deplorables. Precisa dun arranxo urxente do que nos consta son coñecedores no goberno. Rogamos que actúe o máis rápido posible. Fomos coñecedores de varias queixas por parte da veciñanza do noso do concello, como algúns, de que algúns madeiristas deixan os camiños logo de traballar nos montes. Unha situación que se repite ano tras ano, da que logo se ten que facer cargo o propio concello, por non haber unha normativa clara neste sentido. Os camiños forestais de Agriño, Casales e arredores presentan un estado inaceptable. Rogamos que procedan e tomen nota e solucionan este problema que é xeral en todo o concello. O cruceiro de Boel atópase nun total estado de abandono. Rogamos tamén que actúen e tomen as medidas necesarias para mellorar o seu estado. A veciñanza de Boel encárgase periódicamente de realizar a roza das pistas interiores do lugar. Rogamos que asuman unha vez máis as súas responsabilidades e o faga o concello. Tanto o interior do lugar de Outes como o seu aparcadoiro, e referímonos ao que está pola parte, bueno, polo lado pola parte abaixo da igrexa, perdón, dende hai anos levan demandando unha pavimentación ou un acondicionamento. Xa sabemos que nos van a remitir a patrimonio, que nos van, que xa foi debatido noutras comisións ou noutros plenos, incluso, creo recordar. Pero, bueno, tamén é entendible, por outra parte, o cabreo destes veciños, porque logo atópanse no noso concello que ese patrimonio non fixou, non tuvo as mesmas exixencias, non? En outros lugares e si ven como hai pavimentacións ou ao lado de igrexas e capelas por todo o noso concello, e eles ali, pois, bueno, teñen un espazo que é un espazo público que ademais adican as festas, bueno, con pedras, sin nada máis. E estes mesmos veciños da parroquia de Outes levan anos pedindo que se coloque un parque infantil na parroquia,
que carecen del, afortunadamente tamén se xuntan ali bueno, bastantes crianzas, sobre todo no, nos fins de semana. Pois proceda, por favor. E por último, é coñecido por toda a veciñanza os problemas de seguridade que hai na curva da, da igrexa de Outes, que no seu momento xa rogamos actuacións para bueno, adecuar unha mellor velocidade ao tráfico, que sobre todo é importante no, durante o verán. Pois seguimos rogando de que fagan os trámites necesarios polo risco que conleva para os veciños de, da aldea de Outes, que bueno, doten ese tramo pois, ben de lombas, de semáforos ou do que, bueno, do que sexa necesario ou do que proceda, pero o que está claro é que bueno, a seguridade dos, dos veciños creo que debe estar por encima, ¿no? De, de outra serie de cuestiones. Isabel. Bueno, e o Partido Popular ten algún rogo? Sí. Pois, proceda. Ben. E no anterior pleno pasaran tres meses dende que se acordara en pleno, no pleno de novembro, tomar as medidas necesarias para limpar e recintar as veigas e a plataforma da estrada que une Intins con Pontevedra. Pois ben, agora pasaron xa 4 meses e o goberno segue sin facer nada. Unha vez máis, lle rogamos que actúen e que fagan o preciso para paliar esta situación. O segundo rogo vai das famosas señais que apuntaba antes María Xosé, que ainda non se acabou o conto, porque incomprensiblemente parte desas señais que vimos solicitando dende xa non quero saber cando siguen sin instalar. Faltan as mesmas que faltaban no pleno anterior. Unha delas, pois casualmente, utilizo moito eu esa que se cruce, e realmente é un perigo. Hasta agora non hai, non hai millo alto e hai máis ou menos visibilidade. En canto medo millo, se tardan outros, creo, son 9 meses, 8, non sei canto, é simplemente culler unha señal e chantar ali no sitio, non é tan difícil. Rogámoslle que fagan o favor de instalar. O terceiro rogo. Acaba de chegar a primavera e con ela o crecemento da maleza nas pistas e nas áreas de esparcemento. Para que non suceda o mesmo que o ano pasado, porque a limpeza destes lugares foi moi deficiente, rogámoslle ao goberno que reforce os desbroces das pistas e demais áreas municipais, así tamén como a limpeza das praias co fin de que o noso concello luza atractivo para os veciños e máis para os visitantes. Cuarto rogo. O noso grupo quixera expresar o noso apoio ao sector da pesca artesanal da nosa ría, así como ao faro da flota artesanal que está previsto para mañán en protesta pola proposta de modificación do regulamento de control pesqueiro aprobado polo Parlamento Europeo. Por iso rogámoslle ao goberno e facémolo extensivo aos demais grupos da corporación para que tamén apoien esta causa en favor dos nosos traballadores do mar. Non hai máis rogos. Bueno, Desculpa, fondeu unha modificación do documento que non nos dou tempo a meter antes de tramitar o cambio, por iso que temos que meter agora un par de novos para aí. Ben, primeiro, rogamos que se asfalten tamén as pistas do Sesende e da pista de Sarnón, Canagrás e de Fontelos. Este un, o camiño dos cocidos está dando problemas nalgúnas vivendas, pois a auga da choiva ao non ter canalización, remata meténdose en algunhas casas. Perdón, o camiño de donde dixo? Perdón, o camiño dos cruceiros. Está dando problemas en algunhas vivendas, pois é. Rogamos que se instale a canalización de pluguéis do camiño dos cruceiros onde a casa da Luna. De todas maneiras, pasarelles o texto, para que sea máis. O local social de Santo Ourente precisa, desde fai tempo, dun acondicionamento aceitado. Tamén creemos que sería positivo presentar unha ampliación, xa que desde hoxe queda pequeno para segundo que actividades. Rogamos que se estude esta actuación. Existen serios problemas de seguridade para os viandantes na estrada DP 5604, ao seu paso polos bares do Areal,
xa que non hai ningún paso de peón dende a avenida de San Campio, máis de 700 metros. E en fronte da nosa taberna, xa que o máis próximo atópase a máis de 300 metros. Rogamos que se fagan os trámites necesarios para mellorar a seguridade nestas zonas e dotarlas de pasos de peón. Dentro das medidas de seguranza do peón, precisanse a implantación de máis zonas por onde camiñar con seguridade. En esta ocasión, queremos propoñer a creación dunha senda peonil dende a Poza ata a Areosa e a ampliación da Vila Rúa dende o Valado ata a Bousa Cova. Rogamos que se estude a creación das mesmas. Tamén temos outro máis, e é que, bueno, foron varios os veciños de Berres os que se puseron en contacto con nosco para demandar a instalación do saneamento no seu lugar. Ademais que indicaron que existe unha pendente de abondo para a mesma. Como ves, a veces, o BNG insistimos continuamente nisto, e por iso lle rogamos que atendan a súa solicitude e avancen na planificación da rede que propuso o noso grupo, máis do que aínda seguimos sin ter nin documento, nin avance, nin nada. E por último, xa que o mencionou a portavoz do Partido Popular, por suposto que o BNG apoia as reivindicacións xustas dos nosos traballadores do mar e que mañán ali estaremos con eles e que tanto o BNG de Outes como o BNG Nacional apoia as súas reivindicacións. Moi ben. O portavoz do Grupo Socialista. Sí, temos unha. Vamos iniciar, ou imos iniciar, a partir de agora, unha competición sana de rodas. Imos ver que de nosa quen ten que repetir máis veces o ron para que o goberno lle faga falta. E non se ve usted non diga así, porque lle vou dicir que o primeiro rogo outra vez, foi o das luminarias, pero vamos de Isaac. Ese va por unha vida. Vamos a partir de agora con nos ir contar. Entón, o meu rogo, volvo a rogarle, o espello no cruce de Lentins a Goirados, que non é por capricho dos socialistas, nin dos pepeístas, nin do bloque, nin de ninguén. É por seguridade dos veciños. O día que ha salido un accidente, ello de botar na cara. Digo yo sinceramente. Muy bien. ¿Relató usted? Sí. Pues... Número uno. Voy a contar como el primero. Este es el primero, ¿no? No, no, sí, este es el primero. Ahora voy a dejar como el primero. Sí, el primero. Muy bien. Pues, ¿relató su pleno? Muy bien.